Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Sempre se adoita decir en calquera grupo organizado que ninguén é imprescindible e generalmente é certo casi sempre. Pero eu podo vos decir que se me fai moi difícil imaginarme ao noso querido grupo cultural Nós, a xente do redor, sen algún dos seus actuais puntais. Marina Sánchez é unha das pezas básicas do noso grupo, sen a cal non me podo imaginar o perfecto funcionamento da enorme engranaxe do noso equipo. Pero é que, ademais de ser unha extraordinaria organizadora, Marina é poeta, é compositora, domina á perfección a nosa lingua, coñece á perfección os pros e contras de todos nós á hora de poñernos a andar. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a Marina, por iso é complicado para min estar á altura ao poñer voz ao poema que esta gran poeta regálanos no número 21 da nosa revista co título A flor da pel. A flor da pel. O solpor dábame permiso para soñar e busquei un recuncho onde pensarte. Aroma e sabor a bico, esencia, elixir, no ritual que me fai túa. Amarte é o recital dos sentidos, o poema carnal da arpa da pel, o suspiro das ninfas na cova do desacougo, abrindo regos nas leiras púrpuras do desexo. Atorméntase a calma, axítase a paciencia, despeitase ispes a deusa sensata que baila no confín. Valeirar o que gardo de ti e por ti e en ti, mollada a luz e a alma meiga, os recordos, os azos, as ansias, o enigma esvaído. Morrer o vivo e vivir a morte reencarnada, tan fugazmente eterna, tan longa no intre quente da solouco, para ti e eu, ti de min, acomodados ao tanxer da música ancestral que vibra nos nosos corpos amparados de universo. Grazas, Marina.